fecha. Os iogures non teñen fecha de caducidade. A palabra fecha sí que existe en galego, fecha, pero non para referirmonos a un momento preciso de tempo. Así que os iogures teñen data de caducidade e no DNI aparece a túa data de nacemento. Daquela, que significa fecha? Pois basicamente dúas cousas. Unha fecha de algo é unha pequena cantidade de líquido. Bótame unha fecha de refresco, Manolo. E fecha tamén pode ser un adxetivo. Noite fecha é o mesmo que noite fechada. Noite pechada ou noite pecha. Dígocho eu.